Mans arriba o disparo, soltade o vosso sabere, non coñezo outra maneira de o galego entendere. En Galicia hai dúas linguas. Galego falas na casa, castelán parece que me disclos e a isto se chama. O castelán é máis formal, a casa é máis importante, ten máis léxico e gramática, cultura e máis falantes. Desaparece o galego, é lingua minorizada, o castelán é dominante, os hábitos de uso cambia, normalización lingüística é proceso programado para a lingua normalizar, o goberno indica. O galego está a perderse, marcha con cada marea, afoga esa identidade, cambiemos a nosa terra. Rapaces cambia do idioma, volve ás vosas raíces, coida do noso tesouro sana de bellas cicatrices. É a nosa identidade, voz dun pobo asoballado, por un pensamento absurdo o castelán é o indicado.